Pois estamos encantados de darvos aquí a benvida a este acto de entrega de premios do noso concurso, que xa vai pola 7ª edición. E que ten como obxectivo, pois, sobre todo, animarvos aos coles a que coñezades mellor a lingua de signos e que tamén nos coñezades mellor a nós, as persoas xordas. Agradezo aos responsables dos centros educativos por amosar unha lingua diferente, a nosa lingua, e facela visible. Pois con ese aplauso, vamos darlle un aplauso aos profesores, aos directores e ao equipo organizativo. Desde nuestra compañía apoyamos la diversidad y la integración de todas las personas en igualdad de oportunidades y sentimos que este proyecto Cantamos con las Manos es una clara representación a la perfección de este compromiso. Pero quero tamén, pois, agradecer e poñer en valor o traballo dos 22 centros educativos, coles e institutos que participaron este ano nesta 7ª edición. Perfecto, a ver que non o vexo. A ver, ese o máis grande, levantando todas as mans. Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Agora imos a disfrutar, en primeiro lugar, cun pequeniño vídeo no que están as 22 cancións dos centros. Imos empezar coa primeira mención de honra. É o Instituto Xesús Taboada Chivite, de Verín. No noso centro, a lingua de signos é unha liña de actuación, é un obxectivo de traballo, non é algo que este aí anecdótico, é algo que suma sempre, que é importantísimo este tipo de concursos porque a mellora da calidade das linguas, da súa saúde, pasa moitas veces polo emocional, pola parte artística, polo que a rapazada lles gusta, polo divertido. Conseguírono por fin a mención de honra, así que falamos claramente do colexio CEIP Novo Mesoiro da Coruña. Esta mención de honor non só nos enche de orgullo, senón que tamén nos lembra a importancia de seguir traballando xuntos por unha sociedade máis xusta e accesible para todos e todas. Xuntos somos máis fortes e podemos lograr grandes cousas. Moitas grazas de novo por esta mención de honor. Imposible, demasiado tarde, todo é un desastre, esta é unha obsesión. Non me serven os teus poucos sinais, xa nada é como antes. Bueno, pois agora imos coa terceira e coa última mención de honra. Neste caso, vais ir para a provincia de Lugo, para o IES de Foz. Sempre dicimos que a música é unha linguaxe universal, unha linguaxe inclusiva, e moitas veces olvidámonos concretamente do colectivo de persoas xordas, pero gracias a este tipo de iniciativas, a este tipo de vídeos interpretados en lingua de signos, sí que o facemos realmente accesible a todo o mundo. Hola, son Bayuca, gustaríame dar a enhoraboa ao IES de Foz por esta mención de honra acadada. E imos empezar por este último premio, polo premio do público. E o colexio gañador con exactamente 549 votos foi o que invitamos a subir aquí agora. Quen foi? O CEIP de Ardán, en Marín, Pontevedra. Recoller este premio para nós é moi emocionante. Somos unha escola moi pequeniña, en total somos 52 alumnos e alumnas, polo que levar o premio do público significa moitísimo para nós. Significa que esta canción chegou a moita máis xente da que hai na nosa comunidade educativa. Hola, que tal? Eu son Javier Lago. Moitísimas felicidades ao Colexio de Ardán por este premio tan fantástico, este premio do público. Noraboa tamén aos demais colexios participantes. Faime sentir que nada ten xa sentido, non é necesario fingir. Lévame allí. E agora sí, imos entregar este premio, o premio do noso xurado. O Colexio Rural Agrupado de Culleredo. Sí que nos parece moi importante destacar a importancia deste tipo de iniciativas que fomentan a inclusión
axúdanos a hacerlles comprender, que existe outro tipo de comunicación máis alá da linguaxe oral. Podía parabéns a toda a xente que participou e especialmente, claro, a Quiocrade Culleredo. Dende sempre o noso obxectivo foi a inclusión e particularmente tamén nos fixamos moito no colectivo de persoas xordas, polo tanto é moi emocionante o que está a acontecer hoxe aquí. Agardemos que teña longa vida esta iniciativa da Federación de Asociacións de Persoas Xordas. No mercado comprar azafrán, veu a formiguiña e picou na miña man. Eu sacudín, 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 mas a formiguiña non paraba de subir. Fun ao mercado comprar lentellas, veu a formiguiña e picoume nas orellas. Eu sacudín, sacudín,